Estamos en Pontareas, no IES Valdotea. Vamos falar da xenda escolar que se fixo o curso anterior. Neste curso regalouselle gratis aos rapaces. Antigamente era unha revista, pero como o equipo xa levaba moito tempo pensando en cambiar de formato, porque a revista mirabas 4 cousas e deixábala ali apartada na casa. Pois agora non, agora temos a xenda e utilizámola para escribir os deberes, etc. E cousas así. Basicamente xurdiu como unha optativa a revista que tiñamos anteriormente, xa que esta tiña moita máis utilidade, a xente podría usala para apuntar exames, diferentes cousas. Os contidos que ten son as enquisas que hicimos durante o curso pasado sobre o fomento de galego, excursións, as visitas que fixeron, por exemplo, días que te criu, que viñeron aquí despois de nos facer o concurso do rap do instituto, ou as actividades como Magosto, Androido, Nadal. Primeiro collese e os alumnos fan algunha actividade, non? Logo a partir diso redactan unha especie de diario ou informe e póstase nun blog. E logo o ano seguinte ou no verán collese e pásase a revista ou a xenda. Dentro da xenda ademais aparecen contidos como os festivos, os santos que hai en cada día, máis ou menos así, que son daqui de Galicia. As cousas que a mí me gustan da xenda é que teñen bastante oco para escribir súas cousas e logo que teñen intercaladas refráns. Home, pois para a xenda do ano que ven estamos preparando as crónicas tamén da festa do Magosto que fixemos recentemente, así diferentes crónicas de saídas. Por exemplo, hai uns días saímos ata Vigo encargándonos desas crónicas, de facer fotos dos eventos realizados, basicamente seguir o modelo desta. Ben falado. Ponse no pantalón para que non nos caia. Cinto. Cóntannos os papás pola noite antes de dormir. Os contos. Os que perderon de todo o xuízo están... Tolos. Ves como sabes? Unha axenda é unha libretiña, aínda que sexa electrónica, na que anotamos as cousas que temos que facer, porque axenda é unha palabra puramente latina que significa exactamente iso, as cousas que temos que facer. Os rapaces do Instituto de Ponteareas fixeron unha axenda, pero os seus avós xa tiñan unha axenda no refraneiro. E que lles dicía o refraneiro que tiñan que facer? Se queres ter bo alleiro, sementa os allos no mes de xaneiro. E no minguante de xaneiro corta o teu madeiro, porque cortando a madeira neste tempo dura máis, consérvase mellor. Na beira do mar decían que era o tempo de sementar as patacas temperás, e se chovía traer as redes a secar ao fumeiro. Non é tempo polo frío de ter o gando fora, nin tampouco de chamar canteiros. Como é un tempo relativamente recollido, o refraneiro aconsella casar no mes de xaneiro. En xaneiro, casa compañeiro. Xa ven, o refraneiro era a axenda dos nosos avós. Abur.